Boas noites, balonmaneiros e balonmaneiras, benvidos a esta terceira tempada do De Volta e Media 3.0, o programa do balonmán galego. Moi contentos por estar con vós outra vez, despois de tanto tempo, sobre todo nesta recta final da tempada 22-23, noite para recuperar sensacións, noite de balonmán, noite de celebración, sen dúbida, pola volta do De Volta e Media, sen dúbida. Lembrade seguirnos nas nosas redes sociais, por aquí abaixo o tendes. E non quero estenderme moito máis nesta presentación, xa quero dar a benvida á miña compañeira de batallas, a irreemplazable María Fresco. María, boas noites, estamos de volta. Boas noites, Nacho. Boas noites tamén a todos e a todas, balonmaneiros e balonmaneiras. A verdade, Nacho, que estaba un pouco nerviosa, aquí antes de entrar, porque dicía, jolín, volvemos xa, que nervios outra vez o de Volta e Media. Temos moitísimo, Nacho, a verdad que había ganas. Home, que temos que desoxidarnos un pouquiño, María? É dicir, estábamos un pouquiño oxidados, entonces o programa é de celebración e de volta do de Volta e Media. Pois sí, ademais temos moitísimo balonmán, porque, bueno, hoxe vamos falar de moitísimas cousas. Vamos dar protagonismo absoluto á Final Four xuvenil masculina e feminina, pero que temos esta fin de semana, temos derbi, temos Copa pra 5 para 5 en Culleredo, a Copa de Diputación da Coruña. Bueno, temos tantas cousas, rematan competicións que están, vamos, mañán remata, por exemplo, a primeira autonómica masculina, ou pasado mañá, máis ben, podemos coñecer o campeón na última xornada, que eso é interesantísimo. E ademais, se non fora pouco, montamos unha escola de balonmán en Cerceda, chega o balonmán a Cerceda. Estamos a tope. E que ademais, María, decídese todo en nada, como ti decías. Ademais, si é certo que nótanse os nosos nervios por volver, tamén dos máis novos que van a participar nesas fases finais e tamén dos máis maiores que tamén están case case na recta final. E sobre todo, María, moito traballo por diante. Semanas de non parar, eh? Exacto. E bueno, Nacho, que? Que comezamos xa ou que? Bueno, pois vamos a comenzar, como ti decías, María, un montón de balonmán nesta fin de semana, xa dixeches no resumo, aínda por riba, as competicións están ou rematadas ou no punto máis bonito ou amargo, según por donde o mires, e si algo nos encanta, pois en Galicia, pois son esos derbis que temos na liga, na máxima competición nacional, na Liga Asobal, e este fin de semana no Municipal de Pontevedra, o sábado ás 5 da tarde temos un Cangas Frigoríficos do Morrazo contra Club Cisne Colegio Os Sauces. Por axenda, evidentemente, non podemos contar cos protagonistas no programa, pero temos vídeo das sensacións previas a este encontro. Pois nós afrontamos o partido con moitísima ilusión, esperamos que haxa unha moi boa entrada aquí por parte dos dous equipos, que se vexa un bo ambiente e despois creo que estamos ante o partido máis importante de toda a tempada na que nós temos que conseguir a vitoria sí ou sí, se non o fixéramos pois estaríamos nunha situación delicadísima no que xa casi sería imposible pois o obxectivo que sería a permanencia, pero creo que contando cun bo ambiente aquí e facendo as cousas ben, pois poderíamos facer un bo resultado e conseguir esa victoria. Llegamos a este derbi sin lugar a dudas en una situación delicada. Hemos tenido la oportunidad la pasada semana de puntuar contra Puente Genil en casa y poder engancharnos de alguna manera a la competición. No nos han salido las cosas y no hemos podido puntuar. El sábado tuvimos una salida muy complicada en Bidasoa, que a pesar de cuajar una buena primera parte, la segunda parte con las pérdidas de balón que hemos tenido nos ha hecho no conseguir los puntos. Entonces pues llegamos a este derbi con la posibilidad de engancharnos a la competición, o gastar las últimas balas para poder aferrarnos a la competición y acercarnos de esta manera a nuestros competidores más directos. Nosotros este va a ser un partido muy importante porque, bueno, siendo un derbi en la clasificación no es lo más importante. Además, bueno, suelen ser partidos que los sentimientos suelen tirar mucho en el juego, pero nosotros vamos a tener la cabeza fría. Y bueno, nuestro objetivo va a ser desde el principio llevarnos los 2 puntos. Gañar este fin de semana supondría pornos con 19 puntos. Iso é un paso máis para a salvación e estar máis relaxados de cara aos seguintes partidos. Creo que a principal clave é que nós fagamos un partido serio. Sabemos que o Cangas vai apretar moitísimo, pero nós temos que poñer en práctica o que fixemos estas semanas, xogar un xogo alegre no ataque, estar fortes abaixo en defensa e sobre todo ter que minimizar a veces pois eses parciais que temos onde igual pois estamos tres ataques en marcar gol ou tres defensas sen ter éxito, pois se somos capaces de minimizar eso e ter un partido constante, eu creo que aí ese pois será o noso punto forte. Diría que para ambos dous equipos, non? O que poida minimizar pois esas partes negativas e ser constante durante todo o partido, pois ten moito a favor para levarse o encontro. Bueno, creo que es muy difícil predecir cómo puede desarrollarse el partido, porque al final en un derbi, en un ambiente caliente, con tanta tensión y con tanta necesidad por ambas partes por desgracia, de puntuar, pues al final el partido puede ir por cualquier sitio. Sí que es cierto que al final entiendo que van a tener una gran importancia las porterías. Es indudable que Cangas, si Javi Díaz tiene el día, pues que puede facilitarle bastante las cosas, pero bueno, creo que va a ser un partido igualado, que tenemos que evitar las pérdidas de balón y esos momentos de desconexión que nos están lastrando los últimos partidos para poder llegar a los últimos finales en partido y bueno, que se resuelva de la mejor manera para nosotros. Yo creo que una de las claves de este partido va a ser estar fuertes en defensa, ¿no? Hacer muchas ayudas y estar duros. Estar moi sólidos, moi compactos, diría Nacho. Outra das claves sería en ataque estar fluido, co xogo fluido, estar co brazo solto e que cheguen bolas a todo o mundo. Pois aí tiñades as declaracións dos protagonistas. O sábado que gañe o mellor, xa que os dous, María, non poden gañar, aínda que falta nos fan esos puntos, que sexa unha gran festa do balonmán galego e, sobre todo, desexamos que a tempada que vén, obviamente, sigamos contando con dous equipos galegos na máxima categoría nacional. Totalmente de acordo contigo, Nacho. Ademais, como me gustan a mí tamén os derbis. E si viches o cartel que publicamos nas nosas redes sociais, está claro que temos futuro. E futuro teñen os dous equipos coa súa base. O Cisne estará presente na Final Four xuvenil masculina, pero que o Cangas Luceros é nin máis nin menos que campión galego xuvenil masculino. Estivemos en Cangas para falar con eles e tamén cos demais equipos campións do club, porque, dende logo, menuda tempada de ensoño. E, bueno, pois, como podemos adiantar, hoxe van falar os xuvenís e tamén temos unha pequena entrevista con Adrián Menduiña, que é o coordinador da base do club, e pouco a pouco isto vai ser pois como unha serie. Imos ir desvelando capítulos do Cangas no de Volta Media, porque a verdade é que esta temporada están dando moito que falar. Así que imos con este primeiro episodio. Bueno, pois para nós foi unha tempada creo que moi boa, moi ilusionante. Creo que non éramos a priori o equipo que pensábamos que íbamos a estar aquí a estas alturas da tempada. Quizáis en agosto poderíamos pensar que podía ser un obxectivo factible de conseguir, pero sabíamos que había outros equipos como Cisne, como Porriño, que eran favoritos para ser os campións da categoría. Nós, o obxectivo que tiñamos nun primeiro momento era pelexar con eles, ver onde nos poñía a clasificación un pouco e a partir de aí, pois bueno, o primeiro obxectivo era a Final Four, non? Ese era quizáis o obxectivo obrigado. Despois, bueno, comezamos a tempada dunha maneira moi boa, gañando a Porriño na casa, gañando a Cisne fora. Aí en decembro sí que creo que comezamos a querer que podíamos conseguir este objetivo de ser campións, a partir de aí traballamos para elo. E bueno, penso que foi unha tempada na que nos saíron moitas cousas ben e agora o que queremos é pois traballar este mes que nos queda para poñer a guinda no sector, que penso que aí, con toda a ilusión que temos, ogallá se pode facer na casa, e poder empurrar coa xente de aquí e ter un sector juvenil masculino na casa que creo que en Cangas non se fixo nunca. Bueno, quen sabe, de aí a ser ambiciosos e buscar un top 8. E bueno, esa é a miña perspectiva, a ver que nos contan os xogadores, non? Para nós, desde o punto de vista dos xogadores, foi unha temporada que non nos esperábamos. Estábamos para, como dixo el, mirar como objetivo a Final Four, e ao final acabamos conseguindo o primeiro posto, loitando todos os partidos e facendo todo o mellor que podíamos. Agora comezamos a preparar o sector con todas as ganas posibles e, bueno, a buscar a plaza no top 8, que é o que buscamos agora, e oxalá podemos facer aquí na casa con toda a afición e todo. Ti como ves como estamos preparando o sector? Eu creo que xa levamos uns meses de entrenamento pensando xa no sector, ademais do campeonato galego. Creo que pode ser un evento moi bonito, e máis se se fai aquí na casa, como xa dixeron o resto. Non sei, creo que é unha oportunidade para loitar e dar o noso mellor nivel. Ojalá, como dixo o Pumar, loitar por un top 8 e poñerlle esa guinda ao pastel. Eu creo que a principio da tempada o obxectivo principal, como xa dixeron, era buscar unha plaza na Final Four, pero agora que xa conseguimos ser campións galegos e loitar ben todos os partidos, hai que ser ambiciosos e buscar moito máis no sector, intentar facelo aquí na casa e pois buscar unha plaza no top 8, despois xa facer o máximo posible. Bueno, y no podía faltar Adrián Menduiña, coordinador de la base del Cangas Luceros. Bueno, menuda temporada, ¿cómo lo estáis viviendo aquí? La verdad es que estamos muy satisfechos con los resultados. Al final, centrándonos ahora a nivel clasificatorio, está saliendo todo a pedir de boca. Como dijiste antes, tres equipos en sector nacional, dos en Final Four, peleando por meternos en sector nacional, el equipo Asobal peleando arriba como siempre, muy contentos. Pero ya no voy solo a eso, sino ya a nivel de volumen, lo que estamos moviendo de masa social, volumen de niños en alevines y benjamines, en infantiles mismo, que es la primera vez que sacamos tres equipos en infantil masculino y dos femeninos, cinco en la categoría infantil, y desde ahí es donde salen los frutos. Por eso al final la base del trabajo duro empieza desde ahí abajo. Desde luego, como hablábamos, la base es el futuro, primer año equipo senior femenino y ya con opciones también de una fase de ascenso. Sí, sin duda. Al final hicimos la apuesta por esas chicas que podía haber ido un año más tarde o dos, pero bueno, hubo gente que volvió de otros equipos, decidimos dar el paso y la verdad es que muy contentos con ese equipo. Al final empieza a funcionar, tirando también un poco de juveniles, de las juveniles que están funcionando muy bien y el equipo está ahí peleando por todo, con sus altibajos como siempre, pero la primera vez que se genera ese equipo de año de formación y peleando por absolutamente todo. Bueno, y de estos equipos que hablábamos que entraron en la Final Four, infantil masculino y juvenil femenino, eres entrenador del infantil, cuéntanos un poquito cómo está siendo la temporada. Pues sí, la verdad es que muy contento. Al final se me complicó un poco la temporada al final, podía estar peleando un poquito más arriba y pelear por la plaza directa, que van dos, pero se nos lesionaron dos, tres jugadores y al final se nos complicó un poco la temporada. Pero nada, muy contento. Al final el objetivo principio de temporada era meter en Final Four, pelear y que siguieran aprendiendo los chavales, y la verdad es que muy contento con el grupo y a pelear en la Final Four y a ver qué conseguimos. Bueno, ¿y cómo definirías esta temporada para el Cangas Luceros, Nando? Pues no sabría decirte, al final no hay que ponerse el techo, pero al final si vamos, como te digo antes, a nivel resultados, es una temporada de sobresaliente, no te voy a decir de más, pero de sobresaliente. Al final, incluso el equipo cadete, que a nivel resultados es el que está un poco más flojo, pero consiguió el objetivo de temporada. Al final van trabajando día a día, consiguieron meterse en Liga Oro y estamos bastante contentos con el grupo, aún siendo el que no peleó por meterse en esa Final Four, pero a nivel general, muy contentos. Como decías, al final el trabajo está abajo, hay mucho volumen de benjamines alevines. ¿Cómo hacéis para abarcar todos los equipos que tiene el club? Porque al final eso tiene que ser muy difícil de gestionar. A ver, al final sí que tenemos complicaciones, pero sobre todo al principio de temporada. Se nos complica un poco ahí a la hora de organizar, a la hora de pabellones, porque tampoco es que el pueblo tenga muchísimos, pero bueno, organizamos con monitores y con todo, y estamos funcionando bastante bien. Como te dije, eso, 5 equipos infantiles, 4 alevines, 4 en categoría Benjamín también, está funcionando muy bien, y todo esto está funcionando bien por la masa social que está moviendo ahora ya desde arriba. Todo eso genera que la gente se haga socia del club, que los niños vean balonmano y que los niños empiecen a jugar este deporte. Entonces, al final, desde ahí conseguimos que se enganchen porque ven este deporte, les gusta, ven el ambiente que hay y desde ahí se genera este ambiente, esa masa social que tenemos ahora. Pues da gusto venir aquí a Cangas a compartir un ratito con vosotros. Enhorabuena por todo lo bonito que se está pasando, merecido por el trabajo también que estáis realizando, así que a disfrutar de esta gran temporada. Pues muchísimas gracias. Traballo constante e intenso do Cangas. Noraboa para eles, María. E si temos campións, tamén temos campionas xuvenil feminina. María, creo que estiveche no pabellón do Loureiro estes días, non? Coido que sí. É que non paras, María? Non, dende logo, de pabellón en pabellón. Ímolo ver, entón. Muy buenas balonmaneiros y balonmaneiras. Como veis, estoy aquí en el pabellón do Loureiro, en O Cabral, donde entrena y juega el equipo del Carballal. Y tengo detrás mía a las campeonas gallegas del juvenil femenino. Hoy ya abro aquí desde dentro porque está lloviendo y la verdad que no me apetecía mojarme nada. Voy a bajar a la pista a ver si consigo hablar con ellas y que nos cuenten cómo vivieron esta temporada y, bueno, las sensaciones que son campeonas gallegas. Bueno, pues esta temporada para nosotros fue algo muy especial. Al final conseguimos quedar campeonas gallegas, que ya llevamos bastante tiempo sin serlo, y pues es el primer año también que no jugamos la Final Four, algo que para nosotros es algo mucho más cómodo y pues por lo menos podemos ir a verla. Y para nosotras esta temporada además también fue bastante esfuerzo y luchamos mucho para conseguir este primer puesto y pues ahora queremos disfrutarlo y llegar a lo máximo posible. Bueno, Silvia, ¿cómo ha sido esta primera temporada con nosotras para ti? Pues me ha gustado un montón porque he sido muy bien recibida y no me esperaba llegar tan alto, ya que vengo de jugar en segunda división y bueno, ahora quedar campeona gallega es un orgullo y no sé, tenemos un grupo muy bueno con un nivel muy alto, nos gustaría entrenar más, pero no se puede, pero que hay mucho esfuerzo y estoy muy agradecida con todas y hay mucho cariño y muy buen ambiente. Y tú, Nerea, ¿cómo haces para compaginar los estudios con el deporte? ¿Qué consejo darías? Pues la verdad es que este curso sí que se está haciendo más duro y más largo de lo habitual, ya que no es solo el equipo juvenil, sino que también se suma el equipo senior y junto a esto todos los viajes que este tiene y también compromisos internacionales, así que sí que es verdad que me ha tocado sacrificar más findes y más días y más horas esta vez en los estudios que durante otros cursos, y sobre todo lo he notado porque hay muchos fines que dices, me pongo, y resulta que te toca un viaje a Cantabria en el cual llegas a las 6 de la mañana y pues mientras tus compañeras cotillean al final del bus tú tienes que estar estudiando, así que pues así es. Y tú, Lucía, la última vez que jugaste un sector nacional con nosotras quedaste cuarta de España. ¿Cuáles son tus expectativas en lo que resta de temporada? Pues la verdad que yo tengo muchas ganas porque, como dijo Nerea, la última vez que jugué con esta generación fue en infantiles, quedamos cuartas de España, entonces pues las expectativas realmente son altas y me dio mucha pena no poder jugar con ellas el año pasado, así que pues espero conseguir los objetivos para acabar bien el año de base. Y tú, Ainara, ¿cómo describirías esta temporada? Pues la verdad que esta temporada sobre todo fue esfuerzo y superación, y ya que llevamos desde muy pequeñas juntas, la mayor parte del equipo desde infantiles, como dijeron ellas antes, cuartas de España, tenemos muchas expectativas de este año y esperemos llegar a lo más alto. Bueno, pues estoy aquí con Sergio Mayo, entrenador del Calfrima Carballal Juvenil Femenino, campeonas gallegas. Bueno, enhorabuena lo primero, ¿qué valoración harías de esta temporada? Muchas gracias, buenas tardes a todos. Pues la verdad que para mí ya una gran temporada. Es cierto que nos costó empezar, porque hicimos unos cambios en la estructura este año a principio de temporada y empezamos a trabajar un poquito de otra manera, llevamos todo el equipo de plata a todas las categorías, pero bueno, a partir de la segunda vuelta ya iba todo un poquito más rodado y bueno, los resultados están ahí, final campeonas gallegas. Nos costó mucho, pero bueno, ahora disfrutar de ello. Un campeonato gallego que os da la plaza directa en los sectores nacionales y que además os evita la Final Four, que el año pasado sí jugaron el equipo juvenil. ¿Cómo se trabaja eso a nivel psicológico? Yo creo que es mucha calma, ¿no? Sí, es cierto que de cara a preparar el sector es casi un mes más que tienes trabajar otras cosas más tranquilo. Al final la Final Four son 15 días antes del sector nacional y es mucha tensión. Al final en Galicia solo va uno a la Final Four, puedes quedar segundo a mucha distancia del tercero y te gana el sexto y pues bueno, te quedas sin ese primer final de temporada. Es ese plus de un poquito más de nervios, más balonmano senior, medio profesional, pero claro, quita un poquito el premio regular de la temporada, pero bueno, es lo que hay. Bueno, estábamos hablando antes, porque como veis aquí detrás tenemos el entrenamiento, bueno, no podría decir de una categoría en concreto. Cuéntanos un poquito cómo es la planificación. Nosotros este año en todo el club establecimos como 4 grados de formación. Uno ya es el de plata, que es el de más arriba, ya es competición, y el resto hemos dividido el modelo de juego del club pues como si fueran unas clases de un colegio. Entonces nosotros no tenemos a las jugadoras divididas por edad, que con respecto al masculino podemos hacerlo porque las diferencias físicas a partir de ahora ya hay cadetes que no se nota tanto en senior como se puede notar en chicos, y en vez de dividirlas por edad la dividimos por nivel de formación. Entonces nos podemos dedicar especialmente los lunes y miércoles a la técnico-táctica individual adaptada a esas categorías, y los viernes entrenan todas con su equipo, es decir, el equipo juvenil nuestro entrena una hora a la semana los viernes junto, y los lunes y miércoles pues entrenan divididas en función de sus grupos de trabajo. Y bueno, esto también pues será clave del éxito. Y ahora qué expectativas, ¿no, tenemos de cara a los sectores nacionales? Sí, trabajando así nos costó un poquito al principio porque son muchos cambios y con esto de las fases de ascenso al principio de temporada perdimos muchos viernes de entrenar juntas, pero claro, luego si todo el club trabaja el mismo modelo, a lo largo de la temporada tienes más tiempo para trabajar como en las cositas pequeñitas que son las que en un sector nacional pues te hacen ganar o perder. Mi expectativa es primero que toque en casa, siempre en casa se disfruta más y la grada puede apretar un poquito, y oye, tenemos un muy buen equipo para conseguir cosas. Y no será por sectores celebrados aquí ya, ¿no? Hombre, aquí siempre se viven los sectores de otra manera, se llena el pabellón. Bueno, es una experiencia muy buena para la ciudad de Vigo. Normalmente siempre pues solemos tener aquí bastantes oportunidades de jugar el sector, pero bueno, eso nunca se sabe, hay que ver el resto del equipo. Pues muchísima suerte, Sergio, un placer y enhorabuena por ese campeonato gallego. Muchas gracias, María. Bueno, y ahora pues tengo a mi lado a Nechi, que es la delegada de las campeonas gallegas juvenil femenino del Calfrima Carballal. Nechi, bueno, cuéntanos un poquito pues qué haces tú en el equipo, porque ya estábamos hablando y desde luego la mamá del equipo ya es. Sí, la verdad que sí, soy igual que una mamá, yo todas me tienen como una mamá. Pues nada, me dedico exclusivamente a ellas, a sus necesidades, a si vamos de viaje a estar con ellas, en el hotel, cuidarlas, mimarlas, pendiente de sus comidas también, que coman lo que tienen que comer, y sobre todo, para cualquier cosa, tanto sea pequeño o grande, me tienen ahí siempre para todo. Porque para mí el ser campeones gallegas es como en el colegio, ¿no? Que te dan, que la nota final es somos campeones. Bueno, pues eso supone que durante toda la temporada algo hicimos bien. Exacto. ¿No? Entonces es como un premio el ser campeones gallegas. A ver, que si no lo eres tampoco pasa nada, que tenemos la Final Four, ¿eh? Sí, que tenemos la Final Four también, por eso, pero no sé, es un orgullo, porque no, mereció la pena, ¿no? Pues el sacrificio de toda una temporada, porque no deja de ser un sacrificio para las niñas, sobre todo con los exámenes, el tener que ir a jugar, muchas que doblan, que van sábados, domingos a jugar, y para los entrenadores que trabajan y que después tienen que dedicar su tiempo, y yo que dedico también mi tiempo libre a estar aquí, entonces es un orgullo. Yo estoy encantada y de mis niñas siempre estoy enamorada de ellas. Pois non nos queda máis que desexarlles pois moitísima sorte neses sectores nacionais e dicirlles que nos vemos, por suposto, o domingo para facerlles entrega deses agasallos por esta magnífica tempada e, sobre todo, que disfruten do momento. María. Pois sí, Nacho, noraboa pra elas e tamén pro Luceros e bueno, non nos queda nada máis, ou sí, porque temos a Final Four xuvenil e, como non, hoxe as protagonistas estarán hoxe en directo con nós aquí, no de Volta e Media. Época de Final Four, como decías, como me gustan esas Final Four, esas final a catro que fai a Federación Galega de Balonmán. A verdade é que é unha época chea de ilusión para os rapaces e as rapazas, pero iso mellor que nolo conten os que van a vivir de verdade este evento. Porque aquí temos a catro xogadores que esta fin de semana loitarán por acadar a única praza en xogo para o sector nacional xuvenil. Eles son, e xa damos entrada, a Adrián Carrera e David Rodríguez do Balonmán Porriño, a Xurxo Fraga do ALS Xiria e a Carlos Morales do Cisne Colegio Los Sauces. Quédame tamén Miguel López do UPI Informática Lalín. Boas noites e benvidos. Boas noites. Buenas. Buenas. A ver que, rapaces, nerviosos? A ver que tal estades? Xa non queda nadiña. Contádemos catro a ver como estades a vivir estos días previos a ese evento. Veña, Carlos, comeza ti, cóntanos. Bueno, pues un pouco nervioso, pero con ganas, muchas ganas de darlo todo. Veña, Miguel. Bueno, pues la verdad que no tenemos expectativas porque, bueno, llevamos buena temporada y a ver, los equipos de la Final Four, pues ya se ve que son unos equipazos y a ver cómo va. Adrián, David, que me contades? Pois para nós esta é unha gran oportunidade, xa que estivemos loitando toda a temporada para chegar e o conseguimos, entón estamos moi ansiados. E Xurxo? Pois tenemos muchas ganas de jugar estos partidos para acabar unha temporada con bastante buenos resultados e disfrutar. Oye, non vos vexo nerviosos a ningún, eh? Chámame a atención. Falei de nervios aí, pero véxovos vos vexo enchufadísimos a todos. Carlos? Sí, estamos... A ver, los nervios son sanos, estamos concentrados. <laughs> Bueno, como dis Carlos, é normal ter nervios. Como vai o galego? Ben, non? Polo que vexo. Regular. Regular. <laughs> Bueno, Adrián e David, chegades á cita como os mellores clasificados da liga regular. Pero está claro que nunha competición destas a un só partido pode pasar de todo. Como está o equipo? Pois o equipo está, por así dicir, estamos adestrando para loitar pola plaza no sector, que ao final é o reto que nos puxemos a principio de temporada. E bueno, como vedes o Xiria, que é o voso rival na semi? Ao final é un rival que tivemos na liga, non nos podemos confiar, hai que loitar ata o final, xa que é un partido que con un gol pode cambiar toda a temporada. E agora pasamos aos vosos rivais, o Xiria. Xurxo, vides de xogar unha eliminatoria, non? Para poder estar aquí. Como foi esa eliminatoria? Pois foi unha eliminatoria bastante competida, na que en momentos quedamos catro xogadores no campo, houbo dúas roxas, supimos competir, conseguimos ganar. E como vedes esta Final Four, Xurxo? Pois de entrada é un partido difícil, pero nós loitamos moito no campo e sabemos competir e vamos a intentar ganar ese partido e, se pode ser, pois ir ao sector. Esa é a actitude, non? Bueno, Cisne Lalín. Voy a preguntar en castellano por deferencia a Carlos, ahí así llamamos a tope. Inauguráis la competición. Así que, Carlos, ¿qué supondría para vuestro equipo conseguir Una plaza en la final y ya no digo ir al sector nacional. Hombre, pues yo creo que es un premio por el trabajo de esta temporada, así que, no sé, vamos a luchar por conseguirlo. ¿Y cómo llega el equipo? ¿Está al 100%? ¿Cómo está el Cisne? Sí, estamos entrenando bien, muy duro y yo creo que llegamos bien, pero claro, el rival es duro, entonces, bueno. Como decíamos, a un partido todo puede pasar, ¿no? Miguel, dende Lalín, o das final a 4 non é novo para vos, evidentemente, ao igual que para o resto de compañeiros que están aquí. Que esperades, Miguel, desa Final Four deste ano? Pues tenemos de rival directo al Cisne, que bueno, ya se vio en la liga, que aquí en casa perdimos de uno y allí ganamos de uno. Es un enfrentamiento bastante complicado, ya que somos dos equipos bastante parejos. Pero bueno, vamos con expectativas y si luchamos y todo, pues ya se verá. A ver, e como veis al Cisne, Miguel? Pues es un rival muy completo, que bueno, juega muy bien, corren mucho, tienen buenos jugadores por cada posición y bueno, va a ser un partido como los de liga que jugamos, va a estar bastante apretados y creo que la diferencia va a ser mínima de un equipo a otro. Bueno, os vemos a todos ahí que estáis, más o menos los equipos igualados, todo puede pasar, de ahí puede que vengan esos nervios sanos, como decía Carlos. Pero ahora para terminar os voy a poner así un aprieto, porque esto no les suele gustar a la gente, pero vamos allá, a ver, decirme en una palabra la sensación que estáis viviendo ahora cuando estáis a punto de jugar esta Final Four. Venga, ¿quién se anima a empezar? A ver. Ilusión, diría yo. Ahí estamos. Venga, Miguel, que sois los rivales del Cisne. Pues también pienso lo mismo, es una ilusión, es a ver si es la primera vez que yo, por ejemplo, personalmente puedo llegar a un campeonato de España y es mi última oportunidad. Entonces ahí aún hay más ganas, ¿eh? Claro. A ver, ¿y desde Carballo? Pois ganas de xogar, emoción. Eso es. ¿Y Porriño qué nos cuenta Porriño? Ilusión, pero a la vez presión, porque al final solo es una plaza para cuatro equipos. Desde luego. A ver, ¿y tu compi de al lado qué? Que nos diga algo tamén, ya que estáis dos, aquí brincamos todos, eh? Eu teño moitas ganas de mirala e disfrutala. Bueno, pues Nacho, yo creo que mejor resumen. Ilusión, ganas, nervios. Porque la presión non la vamos a olvidar, eh? Bo fin de semana na Guarda este fin de semana vai estar moi emocionante, moi igualado todo seguro, segurísimo. Así que nada, chicos, muchísima suerte. Trasladárselo a vuestros compañeros. La federación va a estar allí. Recordar que vamos a tener streaming del evento y lo más importante, que lo disfrutéis. Que probablemente pues en una etapa juvenil es cuando ya esto se acaba, la base, así que aún hay que disfrutarla el doble. Nos vemos este fin de semana en La Guardia. A descansar ahora y a recargar esas pilas para la Final Four. Moitas gracias. Gracias. E Nacho, non queda aquí a cousa, porque a semana pasada a Real Federación Española de Balonmán concedeu á Federación Galega de Balonmán unha praza adicional en xuvenil femenina. O equipo que acadou o pase directo aos sectores nacionais foi o Escayolas Miguel Santos Balonmán Cangas. Antes de dar paso ás rapazas que disputarán a Final Four, queres ver a reacción do Cangas? Imos velo. Vamos aló. A verdade é que estamos moi contentas de ter un pase directo para xogar o sector nacional e moi tranquilas de non ter que xogar a Final Four, xa que como puidemos comprobar outras veces neste tipo de competicións, os nervios están a flor de piel e sempre poden te xogar unha mala pasada. Ademais, ao fin e ao cabo, xógaste todo a un único partido. E nada, tamén temos moitísimas ganas de coñecer xa os nosos rivais do Campeonato de España e así poder adestrar para eles. Todas quedamos moi sorprendidas coa noticia, xa que levamos moitos anos sen recibir outro posto para pasar ao sector. Ademais, esta oportunidade bríndanos un bo fin para a temporada que levamos este grupo tan bonito. Tamén de despedirnos as xuvenís de segundo ano da nosa etapa base, e como sempre decimos en Cangas. En Cangas ninguén se rende. Nada, vamos a hablar 5 minutos y es que hoy al mediodía nos llamaron de la sede para decirnos que nos dan una plaza más de juvenil femenino y que entramos directos en sector. Nacho, miro o vídeo e póñome nerviosa, como se me deran a praza a min. Eu Sí, a verdade é que toda emocionada. Cheo de emoción, non? Realmente ese tipo de novas agradécense moitísimo, ademais vin as rapazas moi contentas. Dende aquí lle enviamos un saludo a Yoli, que foi a que dou a nova, eh. Pois sí, dende logo. E mira como son as cousas, que fai un anaco estábamos vendo a entrevista con Mendu, que lle preguntaba pola Final Four xuvenil feminina, e agora praza directa ao sector nacional e que, non sei, é que estou hasta emocionada. Non sei, vexo o vídeo e digo, ala, voume con elas tamén. <laughs> Pois, sen duda, moitísima sorte a esas rapazas no sector. E María, estamos contentísimos porque teñamos unha praza máis en Galicia. Pois sí. E agora que toca, Nacho? Bueno, ahora toca, evidentemente, as protagonistas no mesmo sector que antes os rapaces das rapazas, que estarán na mesma situación cos rapaces cos que acabamos de falar. En xogo, unha praza para os sectores nacionais, e están aquí para darlle voz aos seus equipos, Sofía Rodríguez, do Balonmán Porriño A, Eva Rodríguez, da Sá Roda Vigo, Lucía Lema, do Hierros Varela Urbieta Xiria, e polas anfitrionas do Mecalia Guardés, Ángela Portela. Boas noites, ás catro. Que tal? Boa noite. Hola. E veña, xa sen máis dilación, comenzamos por anfitrioa, comezamos por Ángela. Xogar a final a catro na casa. Ángela, case nada. Ilusionadas? Vemos que temos aí problemiña de conexión. Agora sí, vamos a ver que conectamos con Ángela, que creo que están adestrando, Nacho. E claro, xa sabemos que nos pabillóns a cobertura... Ahora. Aí está Ángela, xa temos con nós, Nacho. Xa temos con nós. Ángela, che decía, comenzamos contigo. Xogar a final a catro na casa. Case nada. Ilusionada ou que? Uf, un montón. Falo en nome de todo o equipo que é toda unha ilusión poder participar na Final Four e ademais que sexa no noso pabillón. É que non teño palabras. E como estades? Cóntame un pouquiño como levades a semana, como estades? A ver, o primeiro é que temos un montón de ilusión, porque obviamente loitar por un posto nun campeonato de España é algo que non acontece todos os días. Sen dúbida, pois levamos preparando o partido e o que é a semana moito tempo e temos moitas ganas de que chegue xa este fin de semana. Pois é normal, é que xogar na casa tamén é máis nervios añadidos, sí. Pero bueno, tamén moitísima ilusión. E Lucía, boas noites, vou contigo. Está sendo pois unha temporada moi especial para o Xiria. De primeira xa ides xogar unha fase de ascenso á División de Honra Prata. Iso o que motiva vos de cara a esta competición? Sí, obvio, nos motiva un montón, porque ya muchas también estamos con la senior y vamos ya con la emoción y la ilusión y también ayuda un montón. Bueno, vos conseguíchedes, gracias á praza adicional da que falábamos antes que conseguiu o Cangas directa por sector nacional, esa praza douvos a opción de poder estar aquí. Como o vivíchedes? Pues con muchísima ilusión, o sea, al fin y al cabo era uno de nuestros objetivos, llegar a la Final Four y somos un equipo en el que hay muchísimas cadetes y nada, ahora el siguiente objetivo es el sector. Y pues, con Mucha emoción. Eva, boas noites, Eva. E vos pola contra, a praza supuxo o pase directo á Final Four. Agora, con dous equipos menos na loita, como encara a Sar Rodavigo a final a catro? Pois foi unha moi boa nova, esa plaza adicional, xa que non tiñamos a presión de xogar ese partido contra Brigantium para xogar a plaza da Final Four. Estamos moi ilusionadas, as xuvenís de segundo ano tamén un pouco nerviosas porque a nosa última oportunidade de poder chegar a un segundo. E como foi a semana de intensa falando de adestramentos? Eva. Pois onte foi bastante intenso, xa que tivemos práctica da defensa 5-1, o repregue, entón bastante intenso. Non descubras a táctica, eh? A táctica non a descubras, eh, Eva. E bueno, por último, pero non menos importante, Sofía do Porriño. Bueno, Sofía, o primeiro desexarte unha pronta recuperación, que xa nos dixeron que estás mancada do xeonllo, así que moitísimo ánimo. Moitas grazas. Bueno, ti dende a bancada, como os ves as túas compañeiras? Pois dende a bancada vexo que levamos con este obxectivo de chegar á Final Four un dos nosos obxectivos dende que comezou a tempada. Así que, nada, chegar aquí foi pois ilusionante, creo que nos lo merecemos porque levamos unha temporada dura, traballando todos os días. A verdad que vexo as miñas compañeiras con moitísimas ganas, moitísima ilusión, moitísima ganas de chegar e demostrar todo o que levamos feito. A verdade é que confío moitísimo en elas e penso que todo o traballo que levamos feito vai ter a súa recompensa. Bueno, sodes das catro as que chegades no punto máis alto da clasificación. Iso ten que ser unha motivación extra, non? E tanto, porque como todos os equipos tivemos pois malos días, malos partidos, pero últimamente levamos unha racha moi boa e a verdade é que isto estanos a motivar muitísimo máis, e a verdade é que non hai palabras, estamos todas con moitísima ilusión, moitísimas ganas, como o resto de equipos, supoño. E rematamos, ao igual que cos rapaces, coa mesma pregunta para todas. Vale, decídeme un sentimento cando estades a piques de xogar esa final a catro. Lucía. Muchísima ilusión y ganas. O sea, nervios a veces, pero con muchísimas ganas. A ver, Eva. Eu comparto a opinión de Lucía, moi ilusionadas, tamén moi nerviosas e con moita alegría e esperanza. Venga, ahora quédanos Ángela e Sofía. Veña, Sofía. Eu diría que felicidade, orgullo de nós mesmas, ganas, ilusión, como a todos, e tamén un poquiño de presión. E bueno, eu penso que sobre todo ilusión, porque ao final o ser aquí é tamén un pouco de presión, ya que, porque claro, ser aquí, toda a xente que vai a vir é xente que estamos acostumadas a ver polas rúas, entón pois un pouco de presión tamén a que temos enriba, pero Ai, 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 metendo presión. A última anfitriona metendo presión co que vai pasar na Guarda este fin de semana. Oye, pois moitísimas gracias a todas. Moitísima sorte e, por suposto, vémonos este fin de semana pola Guarda. Moita sorte, rapazas. Gracias. Graciñas, graciñas, rapazas. Graciñas. Chao. Pois Nacho, chegamos ao final. Eu creo que hoxe a palabra que predominou no programa foi ilusión. Pero voume quedar cunha que dixo Eva, que é alegría, porque a verdade é que creo que o que agora pois é a miña palabra, alegría, por volver ao de Volta Media, por volver que volvan as Final Four, por compartir co balonmán galego, non sei. Estou, pois iso, quédome con esa palabra, con alegría. E nada, que me pasou rapidísimo o programa, será pois iso, polo ilusionada que estaba con volver. Non sei, tamén che digo, non temos tempo nin para coller aire, porque véñense unhas semanas cheíñas de balonmán, así que mellor que collelo con esta actitude. Sí, a verdade é que sí, sen dúbida a ilusión por voltar ao programa e ver todas estas rapazas que realmente afrontan unha fin de semana cheas da palabriña que dixeches ti, ilusión. E a verdade é que nestes momentos da tempada é un non parar, non? É vivir o balonmán, é disfrutar do noso deporte, por suposto, con moito, moito, moito traballo. Non se pode pedir máis, María. Pois sí. Sen dúbida, antes de rematar, temos que mandarlle todo o agarimo do balonmán galego a familiares e amigos de Moncho Collazo, unha persoa que deu moitísimo polo noso deporte, polo noso balonmán, e que dende logo deixou unha gran pegada de, sin dúbida, un referente, María, da arbitraxe do balonmán galego, sen dúbida. E tamén, María, perdoa, pa ir rematando, vou dicir Culleredo, e repito, Culleredo, balonmán na rúa, como ti dicías ao principio, 5 para 5, esta fin de semana, espectacular montaxe, desta pista itinerante da Federación Galega de Balonmán polas prazas da provincia da Coruña, torneo do 5 para 5 da Diputación da Coruña. Todos os rapaces e rapazas a xogar a balonmán na praza da parroquia de Santa María de la O en Vilaboa. E agora sí, temos que rematar. Que gañas tiña, e cho digo en serio, de compartir de novo os xoves contigo e co balonmán galego. Pois despedímonos entón, Nacho. Imos aló. Vale, pois hoxe ímolo facer coas imaxes do Atlético Guardés clasificándose para a Final Four da IHF European Cup. Non podíamos facelo de outra forma, porque pasaron tantas cousas dende que non facemos o programa que a este hito do balonmán galego témoslle que dar tamén o seu lugar. Bueno, antes de dicir adeus, pois isto sí que creo que nunca debería cambiar no noso programa, Nacho. A ver si te lembras. O balonmán non para e nós poñémolo de volta e media. Boas noites. Boas noites, graciñas.